É a primeira vez que vedes un vagalume. Poñedevos diante de min, volverá a lumear de contado. Non, nenos, a luz non está quente, podédela tocar. Xa está ben, é que aí abaixo onde teño a lámpada teño moitas cóxeras. Ben, amiguiños, teño que seguir, que o pasedes moi ben. Veña, adiante. Agarrádevos a min con forza. Naturalmente, que só alumea o chan. Como dis? Ai, sí, é verdade. Iso non o podo cambiar. Que podemos facer? Ai, desta maneira polo menos non me quedarán os pés planos. Ai, xa puideron facer o túnel con máis coidado. Non se ve nada. E con ese reflexo. E por enriba escorrego. Está calado, imbécil. Bravo. Non podías tratar de caer sobre outro, non. Por que sobre min? É normal, son moi célebre por aquí. Todo o mundo me coñece. Son Mutenroy, seguramente escoitaches falar das miñas fazañas. Traballo nas artes marciais con Mutaito, meu mestre. Estás de broma? É o mestre dos mestres, el só vencería un exército. Xa non é a primeira vez. Moitos teñen fuxido antes do combate. Mais gañabas de non ter esvido. Acorda, Seika, non te sentes preparado? Como dis? Sei que nunca escoitaches falar do Gran Papuk, pois peor para ti. Vouche dar algúns minutos para que recupere o alento. Grazas por esperar. Son o detective Ojura da prefectura de Wakayama. É para min un honor poder traballar con vostede, o famoso detective Kogoro Mouri. Non dubide en darnos algún consello se lle parece que o necesitamos. Señorita Madoka Mitsui, por favor, explíquenos en que circunstancias atopou vostede o cadáver da señorita Maki Shinjo. Dixo Beethoven. Polo que vexo, Maki estaba tirada no chan moi preto de onde vostede estaba. Non se decatou de que se estivese cometendo un crime. Xa, pero sí que oiu a melodía do teléfono móvil. Sí, supoño que sí. Axenteando, por favor, déanos o informe previo do forense. De veras, está vostede seguro de que eran as 10:10? Axenteando, canto tempo pode levar chegar en coche a Sandambeki desde Shirahama? Digamos que tardou 14 minutos, así que chegou a Sandambeki sobre as 10:24. Se aparcou o coche no camiño máis próximo ao lugar do crime, tardaría uns 2 minutos en chegar ali. Lana, canto tempo sen verte? Onde estabas metida? Botamos de moito de menos, pero alegrámonos de que esteas outra vez de volta. Nesta parte da illa é onde o vento sopra máis forte. Temos varios aparellos para sacar proveito desa enerxía. Por exemplo, no muiño moemos a fariña. Ali está a ferrería, onde arranxamos os apeiros de labranza. Aquel é o serradeiro, onde cortamos os troncos. E tamén temos un pequeno taller textil. En resume, esta é a zona industrial que abastece a Porto Mar. Vide, vou volo amosar por dentro. Agora están transformando o trigo en fariña. Facíanos boa falta a man de obra. Esta é a ferrería. Parece que están decididos a gañar a vida honradamente. Xa decidistes que traballo vos gusta máis? Xa o fixeches outra vez. Como non prestes atención ao que estás a facer, un día vaste mancar. Deixame a min, anda. Sinto. Olla, faino deste xeito. Así é. Antes de formar a súa propia tripulación pirata, derrotou un dos máis feroces comandantes da armada, Morgan, o as da machada, e desde aquela a súa zona non cesou de aumentar. 15 millóns pola cabeza de Buggy o payaso, 17 pola do capitán Krieg, o pirata máis temido, 20 por Arlón, o xefe dos homes peixe. Estas recompensas multiplican por 10 as habituais no mar do leste, debido á brutalidade dos criminais que navegan por esas augas. Non obstante, este rapaz venceunos a todos eles, de modo que decidimos establecer 30 millóns como recompensa pola súa cabeza, xa que o consideramos moi perigoso. Compre capturalo a calquera prezo antes de que sexa tarde demais para todos. Vaya, vaya. Será posible que esta nena teña o cristal contrasol? O 7º cristal contrasol. Creo que quitarllo será moi doado. Por fin lle poderei quitar o cristal contrasol. Que pasa? Por que non aparece o cristal contrasol? Oh, non! O demo está no gato gordo. Como non me dei de conta. O último e máis forte dos demos non se reencarnou nun humano. Marcho, guerreiras. Agora non teño tempo para xogar con Bosco. Que fedor tan espantoso. Onde se metería ese gato gordo? Odio os demos que non son humanos.
Oh, non. Nunca me enfrontei a un reto tan difícil. Está preto. Ese gato gordo anda por aquí. A parede é mol. Estou un niño de ratas! Aí está. Atopeino. O sétimo é o máis poderoso demo. Ben está o que ben acaba. Esta vez conseguirei o cristal contrasol. Non me quite a carpintería, por favor. É o único que teño. Como? As partidas están amañadas. Volve para dentro. O Suzu. Agardade. Pagareivos en canto poida. Que? Gustache o sitio? Non esquezas que esta é a túa derradeira morada. Dentro dun anaco vas ter o privilexio de ser eliminado por un dos mellores combatentes do universo. Os guerreiros do espacio pasan por múltiples probas para determinar as súas cualidades. É preciso separar rapidamente a mala erva da boa. Coitadiño, aínda que entrenases durante séculos non o lograrías. Non te preocupes, eu ben sei o que fago. Souben por un dos meus soldados que Fraser tiña medo dos guerreiros do espacio. Eu batinlle, creme, ensineille cal é o meu verdadeiro poder. 1, 2, 3, 4, 5... En total son 5. E a arma secreta son as forzas especiais de Freezer. ¡A presa! Magnífico, por fin descubriremos a túa verdadeira forza. Pero non esquezas que as túas palabras non me asustan. Non me vencerás tan facilmente como crees. Este era o meu segredo. Espero que vos guste. Estás me chamando estúpido. Como te atreves a insultarme? Eu, o príncipe dos guerreiros do espacio, fun humillado por unha insignificancia como a ti. Desde entón, a miña vida xa non vale nada. Por iso teño que executarte. Dime, quen és ti? Fai o que che digo, teño asuntos con este individuo. Cala a boca e fai o que che dixen dunha vez. Agora que estamos sós, dime quen és. Son Wanda non, desde logo. Son Goku, ti tes unha forza descomunal. É evidente que eu non estou á altura do máxico. Desde o día en que te coñecín, cando cheguei á Terra no meu afán por conquistar mundos, sempre disposto a aceptar un desafío, por grande que fose. Mesmo así, recoñezo que sinto vergoña allea. Porque espero que non viñeses ata aquí e desde o alén, crendo que tiñas algunha posibilidade de vencernos. Aguanta aí, Son Goku. É o número 1. Créeme. Debes nos vincar. Por iso, tens que matar a Freezer, Son Goku. Telo que facer por teu pai e por todos nós. Conto contigo. Prométemo.